O BNG volve a poñer o foco nas eivas da sanidade pública, neste caso referidas á comarca de Murosnoia. Segundo os nacionalistas, non existe ningún centro de saúde nesta comarca que teña cuberto o 100% do seu persoal médico, unhas carencias que aumentan día sí e día tamén, o que provoca un recorte de servizos e a saturación dos centros. Temos denunciado en outras ocasións, ao longo destes últimos anos, como se foron recortando servicios paulatinamente, como, por exemplo, a pediatría en Muros, a pediatría en Outes, a pediatría en Lousame. Temos denunciado como se foron recortando os servicios de matrona tamén en diversas localidades, por exemplo, o caso de Outes, onde estuvemos ali varias veces con este problema, e donde se foron centralizando tamén as urxencias da inmensa maioría dos centros de saúde da comarca neste PAC de Noia. Claro, un PAC que está recibindo pois as urxencias prácticamente de toda a comarca ou gran parte delas e, polo tanto, está absolutamente saturado. E fronte a isto, o que vemos un Partido Popular que sigue coa súa folla de ruta, sigue con un modelo que o que está é deteriorando a sanidade pública, cunhas políticas destinadas a seguir deteriorando a sanidade pública e que o único que consigue é que quen vaya para adiante é a sanidade privada. Os nacionalistas insisten tamén na necesidade de dotar a comarca dunha ambulancia medicalizada, unha bella reivindicación dos concellos da zona. Démonos conta que estamos a falar dunha comarca que supera os 50.000 habitantes e siguen mantendo unha única ambulancia. Cuestión que para nós é absolutamente inadmisible, porque, efectivamente, se a ambulancia a temos, por exemplo, na outra punta da comarca, como pode ser no concello de Mazaricos, se ocorre algo na parte máis cercana a Noia de Porto do Son, pois evidentemente esa ambulancia ou non está porque está utilizándose ou non chega a tempo e logo pasan cousas como as que lemos todos os días na prensa. O BNG queixase tamén do estado de deterioro no que se atopan as instalacións dos centros de saúde de Porto do Son e Noia, preguntándose que hai dos proxectos de construción dos novos ambulatorios, tantas veces anunciados dende a Xunta. Tamén sabemos que hai un plan por parte da Xunta para desenvolver un novo centro de saúde, pero un centro de saúde que non sabemos cando se vai a poñer a súa primeira pedra e que despois tampouco sabemos canto vai ser o tempo para que se construa. E, pois, entendemos que estamos falando nun mínimo, e digo nun mínimo de 3 ou 4 anos, e isto implica que o actual centro de saúde, por moito de que vai haber un novo, non pode estar nestas condicións que, bueno, simplemente é botar un ollo á súa entrada, pois xa nos podemos imaginar como poden estar algunhas estancias no interior. Por todas estas cuestións animan a veciñanza a participar este vindeiro domingo, ás 12, en Santiago, na multitudinaria movilización convocada pola plataforma Sanidade Pública, coa que agardan poñer fin ás actuais políticas de recortes do Partido Popular na Xunta, que o que busca é un deterioro da sanidade pública en beneficio da sanidade privada.